Santiago, ¿qué tal? Pois aquí estamos, tío, disfrutando un día... Espectacular, Hostia, ¿no? cojonudo, aquí Arousa Norte, tío, en Boiro, menudo pazo que tedes aquí. A verdade que sí, eu creo que a carreira ganou moito con esta salida, comentábamos o outro día en Falabarato, non? Non somos moito de carreiras que salgan da plaza central da vila, de que salgan en entornos así bonitos e guapos, tamén en entornos naturales, non? Con playas fluviales, ao final dá un aspecto de convivencia moi amable. Totalmente de acordo, mezclando cultura, deporte, aí un pouco... E hai que aproveitar estes entornos que temos, non? O pabellón xa Ya é... che conocín a voz que estaba aquí. Acábanos de joder o vídeo Non aquí, pasa nada, pero como é Luis, en Perdonamos, realidad sí. non fai máis que Bos días. engrandecer este directo aquí improvisado. Totalmente. Bueno, ti que moito estrés con isto da No, carreira? a verdade que nada, que a verdade que gracias a un grupo de traballo que é brutal, xa o comentei no programa de Falabarato, a verdade que creo que está salindo todo ben, creo que non falta detalle, creo que é unha proba acorde ao que se merece unha Copa Gallega de carreiras por montaña. Ten que ser, hai que engrandecer a carreira entre todos, ademais, xa non só os que traballan aquí, tamén os corredores tamén lle dan ese punto. E falando de corredores, já leu xa o trail largo, ainda non sabemos que vai a pasar, pero como gran gurú do trail galego Me que... cago en 10. pero traballamos así. Outro máis que ven por aquí. Outro máis, pero que Ramón, Tamén, outro clásico, este sí que é outro clásico. É que é unha leyenda tamén, é que é unha leyenda do trail galego. Por Totalmente. certo, ali onde acaba hai un parque ali, onte non estaba marcado, hoxe estará marcado. Sí, está marcado. Porque acababa o muiño. Marcámoslo xe pola mañá. Marcámoslo xe pola Aquí mañá. son de madrugar para ir ao mar e para marcar monte. Totalmente. Son así. Bueno, E que che parece a entrada esta en meta? Que o do sprint que decía nos Falabaratos empeza a ver máis complicado, Totalmente, Están aí, pero bueno, xa estaban os primeiros corredores pasando polo kilómetro 5, a cousa parece que se abre brecha. Entre Damián, Adrián, Fico e Robert. Ti apostas por alguén? A ver, eu xa cho dixen outro día no programa, aínda non chegaron, así que a min é Robert. Ti e Robert. Creo que Robert, a verdade que Damián está moi fuerte, Fico é un combustible, pero Robert, bueno, polo que significa para a tribu é máis... Porque aparte deso é un tío que ten, como se diría? Carisma é a palabra. Carisma, Ten tío. carisma, Ten carisma. É verdade. Ten carisma, sabe o sitio que ocupa tanto dentro da carreira como fora da carreira. E faise querer moito por eso. E nós que somos speakers e lle damos importancia á voz, a min Dios deume esta voz que teño, pero tamén ten unha voz amable, agradable, ti falas con ele resulta un tío agradable. Hai xente que dá asco do ben que ten todo, Totalmente. Corre ben, fala ben, cae ben. Totalmente. Claro, tedes aí unha bandera do tribu. Sí, está Samuel, que este ano non pode correr, Saborido, que está... Eu sempre digo, Saborido para min ten unha clase especial, Corres con ele ao lado, unha maravilla. Totalmente, a verdade é que sí, pero bueno, con todos os respetos eu quero moito, as lesións e os anos acaban pasando factura, e aparte el non afloxa, sempre quere estar... Pero se isto Samuel é unha persona que se non está lesionada está ben. Non conoce o punto de estou frouxo, non, ou estou lesionado ou estou ben. É unha tedes un equipazo. De boa xente. É que estaba pensando ahora en Moncho de Pellegrino, que estuve falando aí con ele, a verdade que... A que vimos tamén por aquí foi el Pidio, tío, que me contas del Pidio? Leyenda, tío. Leyendo este ano... O día que se jubile de verdad, non sabemos onde, porque, quero dizer, en Balaídos podría facer unha estatua a Iago Aspas, pero al Pidio onde lla faz? Unha en cada carreira? Totalmente. A verdade que este ano merecía, non? Campións de España en Chandrexa, con el Pidio aí como capitán do equipo, podemos dicir, tantos anos para atrás, el... Quen contaba, Joder, facendo Copa, creo que facendo podiums en Copa de España absoluto, é dicir, non categoría absoluta, ganando pruebas. Este ano terceiro nunha Copa de España xa vai ben de anos, a verdade que... Este ano campeón de España en Chandrexa, a verdade que é un lujo que tamén te lo uso aquí en... É un lujazo, é o broche, pero mira, voume quedar dunha foto que me mandaron despois desa carreira de Chandrexa, que había moitísima máis xente que formou parte desa selección, non só os 8 integrantes. Sentímola todos, verdad? Como propia. O bueno, vos que xa correste... A mí parece como que me pongo os pelos de... Di que xa ti correstes, non? E non me do frío, que a joder... ver, os que non corremos ca selección, pero sí que estuvemos na Copa durante moitos anos aí, participando dun xeito ou outro, sentímola propia, pero a xente que correstedes na Copa... É que dende dentro vives moi guai, e a verdade que son, pois, 3 días ou mellor, entre que vas, ves,
corres Créase 72 unha horas piña no que moi solo guapa. se respira carreira, solo se respira trail. Eu creo que eso E esas convivencias é o que fai selección con mayúsculo, o que fai trail mayúsculo. É que se debe fomentar, non? É que creo que desde aquí debemos facer un chamamento a que isto colla un impulso e se lle dea o reconocemento que nós creemos que ten estas 500 personas que están hoxe aquí no Trail dos Indios tamén o avalan, de certa forma. Claro, pero bueno, tamén sempre o di Marcos, que está facendo moitas publicacións ao respecto. Marcos de que Naya. Sí, de Hostia. que isto é un deporte colectivo, de que o colectivo invítate a entrenar en grupo, a mellorar co grupo, a carreira invítate a mellorar como corredor dentro da competición, e Marcos decía que él se lle tiña que dedicar ese campeonato de España a alguén, pois eran a xente como el Pidi ou Samuel, que son os que lle exigiron a él mellorar como corredor para acadar esas posicións. Estamos nos indo un pouco porque estábamos falando do Trail Merda, dos igual Indios. temos Non, que non pasa facer nada. outro- Sí, igual non temos pasa que facer- nada, non pasa nada, isto cortase. É moi folabarato eso, Totalmente. Pero sí que, joder, hai que dicir algo do que pasou ante en Italia. Ainda que estamos falando do Trail de Vites. Que pasou en Italia onte? Hostia, na Sky Running, Marcos Naya, top 10. Hostia, nin me enterei, non Hostia, abrí un o como aquí, Instagram. un fala barato que non se entera de que antes Marcos Naya, non recordo posto si octavo, sétimo, noveno, pero nunha das probas da Copa do Mundo de Sky Running. Pois onte só abrín o internet para mirar listados de hoxe, para mirar perfiles e para mirar cousas de Tienes hoxe. que dedicar unha pena nos que aquí Marcos Naya, porque de verdad que tamén outros pesos pesados como Alexandre e demais, pero bueno, os que están... E a marxe Non estamos que falando ten. nada das tías, mancho, que vai a nivel de tías. Falábamos nos falabaratos, a verdade é que si vimos ahora lamentablemente que Jana se retirou, Sí. non sei se chegou Silvia Casal, pero independientemente desto, sempre verá unha línea, unha Tamara na línea de saída, Está Lucía Peón tamén. está Lucía Peón que tamén salía, estaba Charo, que máis andaba por aí, bueno, a verdade Paulín? que... Paulín? Non a vin tampouco. Sí, Paulín estaba. Estaba Paulín, bueno, esa corredora que asomou cabeza outro día ali na Carixa, estaba Julia Boquinska, que está Tamén. facendo, que quedou tamén podium en Cova da Bruxa aquí na veciña Muros, e Nivelazo. Puntis, a ver como se adapta esta distancia, pero sí, tamén está moi guai. Falábamos no Falabaratos de que pasamos de que estuvera solamente Sonia Botana Sí, a que total. teñamos aquí ahora máis de 100 corredoras. Bueno, Aquí, tío, deixoche seguir traballando que para algo che pagan. Son menos cuarto e xa ven para e arrancar con esto. todo o que me pajades comprei un iPhone 12 mini. Polo menos. Mete medo todo o Aquí. sueldazo. Sí, señor. E aquí veñemos de Cambados, de verdad, que isto é unha maravilla. Arousa Norte e Arousa Sur unidos pola mesma tía. Totalmente. Bueno, Además, aí está. conocemos ben o recorrido pola ría. Sí, non, teño unha moza en Virrianxo, outra en Villa García, xa di o refrán. Ou cortar e nada. Veña, moitas gracias, Iago. Eu non sei que sacara de aquí No, porque pero estudo